A conselleira do Mar, Rosa Quintana, mantivo unha videoconferencia con representantes das cadeas de distribución Freud, Gadisa, Carrefour, Vegal Seroski e El Corte Inglés, no marco da súa adhesión á campaña de promoción dos produtos pesqueiros impulsada pola Xunta Merca Produto Fresco do Mar, estamos no mesmo barco. Na xuntanza virtual analizáronse os obxectivos desta iniciativa, que a Xunta ven de reforzar coa colaboración destes grupos. Segundo explicou a propia Quintana, adquirir produtos do mar galego nestes momentos supón apoiar a toda a cadea extractiva que segue a traballar día a día, a pesar do coronavirus, para poñer nos mercados os mellores produtos do mar. Alientar aos consumidores a que, de algunha maneira, leven para o seu consumo diario nos seus fogares este tipo de produtos que de algunha maneira contribúen a manter unha boa alimentación, un bo estado de saúde e tamén compensemos o esforzo e o sacrificio que moitos mariñeiros, moitas mariscadoras están arriscándose todos os días para salir a traballar e para que nos nosos fogares podamos disfrutar de un produto que nos aporta esa vitamina D tan necesaria nestes momentos de confinamento. Precisamente a titular de Mar destacou a colaboración dos grupos de distribución que se adheriron a esta iniciativa, que está aberta ademais a todas aquelas cadeas distribuidoras que o desexen e tamén a prazas de abastos e peixerías. Agora máis que nunca, estamos no mesmo barco.